Bo día a todas e a todas. Imos comezar xa de cheo co programa deste curso de verán, 19 edición. Facémolo dunha maneira moi especial. Contamos con nós coa presenza de Francisco Rodríguez Sánchez. El foi militante, e continúa sendo, pero desde os 19 anos, militante do nacionalismo. Desde entón loitou contra o franquismo desde a perspectiva nacionalista, como digo. Por esta cuestión sofreu desterro, foi multado en numerosas ocasións e padeceu o cárcere pola súa militancia por defender os dereitos de Galiza e os dereitos dos traballadores do país. Foi impulsor fundamental da creación e dinamización de organizacións sindicais e políticas como a INTG e o BNG, e foi deputado do Parlamento Galego e portavoz do BNG no Congreso dos Deputados desde 1996 ata 2008. Ímonos centrar, lóxicamente, que o que o traioxe aquí como no ámbito da súa profesión como doutor en Filoloxía Románica e catedrático de Literatura Española. Foi docente nun instituto e ten numerosos estudos non só literarios, ímonos centrar despois no lingüístico, pero hai que citar, porque tamén foron obras referentes para todos os que estudamos filoloxía galega, pois a súa análise alrededor de Rosalía de Castro, a súa tese de doutoramento, en concreto, titulada exactamente Rosalía de Castro, estranxeira na súa patria. Ademais disto, tamén ten estudos literarios alrededor de Curros Enríquez, en concreto a evolución ideolóxica de Manuel Curros Enríquez e de Eduardo Blanco Amor, co título O desacougo da nación negada. Pero, insisto, ímonos centrar como sociolingüística, pois o seu libro Conflito, Lingüística e Ideoloxía na Galiza foi un referente para todas e todas nós e continúa a ser. Esta obra publicou na 1976, vai na quinta edición xa, e todas elas foron acrecentadas e modificadas e, parte dunha análise e unha interpretación e diagnóstico dos problemas do galego tendo en conta a conexión cos problemas da estirpe económica, social e política que a nosa nación padece. 23 anos máis tarde, continuamos nunha situación. Cambiaron moitísimas cousas, non só cuantitativamente, senón cualitativamente, pero continuamos nunha situación de conflito lingüístico. A nosa lingua continúa a ser, en algúns ámbitos, a estar relegada e, para iso temos aquí con nos a Francisco Rodríguez Sánchez para que nos comente todas estas cambios que se produciron ao longo de todos estes anos e centrarnos na problemática actual. Xa vos deixo ca súa palabra. Moitas grazas. Moi bon día. Grazas a todas as persoas que estades aquí, a parte das autoridades competentes que xa interviron. O meu agradecimento por poder participar neste curso sobre unha cuestión tan candente e crucial para nós, non? Creo que o mérito maior que eu podo ter para intervir neste curso está precisamente vinculado a un esforzo analítico que foi parello con unha experiencia de carácter colectivo en relación con a normalización do noso idioma, non? Por iso vou abarcar un pouquiño o período de 50 anos que levamos desde 1976 até hoxe. Porque hai xente que pode pensar que a historia da normalización da lingua galega é unha historia que comeza con a instauración do marco autonómico, non? E iso desdibuxa moito non solamente como foi a realidade, sino que desdibuxa tamén a dinámica social, política e cultural de Galiza.
e mesmo desvirtúa un feito fundamental de como estaban as forzas de resistencia ou as forzas de restauración da lingua galega nos anos 70 e como se canalizou despois este tipo de impulso e con que resultados. Eu o primeiro que teño que dicer, por certo, fui un profesor no Instituto de Carballo nos anos 77, 79, anteriormente tiña sido en Cangas de Morrazo, en Ourense e tamén en Ferrol, pero como docente en lingua galega desde o ano 1971, con enteira seguridade no instituto que hoxe se denomina Blanco Amor desa cidade. Pois ben, naquele momento histórico, nos anos 70, o que tiñamos era unha sociedade maioritariamente galego-falante, si ben é certo que eso de ser maioritariamente galego-falante referímonos a un uso oral e coloquial do idioma. Un dos problemas graves que hai para detectar ben a situación lingüística de Galiza é que cando se fan enquisas a xente responde desde a súa conciencia e entón pode dicir non, eu falo galego sempre e a mellor o que hai que entender non é que se fala galego sempre, senón que se fala galego naquelas situacións onde é habitual, onde é familiar falalo, porque hai persoas que os feitos formais non entran nesa consideración. Quero dicelo porque habería que ter un bisturí moito máis fino para saber realmente cal é a situación matizada da realidade lingüística de Galiza e iso, desgraciadamente, non o fai ninguén e ni siquiera o fan respecto de cais son as actitudes, as orientacións, as preferencias da sociedade galega ou o que pensa realmente de algunhas cuestións, porque tampouco se lle preguntan e menos de maneira caída. Ben, en todo caso, estábamos ante unha sociedade maioritariamente galego-falante, eso é certo, pero, desde o punto de vista oral e coloquial, era unha sociedade que, polo tanto, podía manter como hexemónica a lingua galega en determinados ambientes. Non hai que esquecer que ainda tiñamos un campo habitado e productivo. Outra cousa é que esa productividade non estuvera en función dos cánones do que se chama a modernidade industrializadora, pero tiñamos unha base social agraria. Por certo, en 50 anos está barrida e desaparecida. E non é allea á situación crítica do galego esta mutación, que foi unha mutación socioeconómica, cultural e, en certa medida, tamén espacial, porque isto levou consigo a un aumento da poboación de determinadas cidades e vilas e un retroceso alarmante da poboación no campo. De tal maneira que, se entón había ambientes que eran relativamente homoxéneos, relativamente hexemónica a lingua galega do punto de vista oral e coloquial, hoxe estamos nunha situación onde esas realidades prácticamente desapareceron. E un ten a mesma sensación, ou peor, mesmo respecto do idioma, nunha vila, a mellor, que nunha cidade. E, por suposto, se pode atopar con fenómenos exactamente iguais no centro da Coruña que en Laxe. Entón, hoxe temos unha sociedade en ese aspecto máis fragilizada, moitísimo máis diversificada nas posibles condutas que os que te podes atopar para ben e para mal, pero tamén para ben. Pero, en todo caso, cuantitativamente, unha oralidade do galego moitísimo máis reducida. Ben, digo que nos anos 70 había esta situación e, ademais, comezaba a ser notorio que había un sector moi minoritario, pero moi activo, que estaba cambiando os usos cualitativos do idioma. É dicer, que empezaba a haber profesores na docencia, especialmente na básica e no bacharelato, que impartían a docencia en galego contra ou a marxe de toda legalidade. Había nos centros industriais un uso oral e escrito do galego por parte dos dirixentes dunha clase obreira que tiñan ese idioma
postergado ate entón, e, por certo, creándose graves conflitos en eses ambientes, precisamente por usar a lingua galega un sector determinado como unha lingua de uso formal nas asambleas obreiras ou para repartindo panfletos que estaban nesa lingua. No mundo dos estudantes aconteceu exactamente igual, co cal eso provocou un salto cualitativo, que era o salto formal á escrita e a oralidade en funcións e en ambientes dos que antes estaba excluído. Eu ainda me lembro de conflitos desagradáveis, duros, no propio Colexio de Doutores e Licenciados, que entón había que estar colexiado a eso, onde había unha pugna terrible entre o que poderíamos considerar sectores de esquerda precisamente por a cuestión do galego, porque a primeira vez que se enunciou en galego nunha asamblea do Colexio de Doutores e Licenciados en lingua galega, reivindicacións ou propostas, pois houve unha reacción hostil, non por parte da dereita caciquil na etapa do franquismo, senón por parte dun sector da esquerda que estaba en coordenadas españolas. Ben, entón, esta é a Galiza dos anos 70, unha Galiza en convulsión, onde hai unha lingua oral mayoritaria e hai unha aspiración en un sector minoritario activo que está provocando saltos cualitativos no uso do idioma. Realmente, cando un profesor, entón, empregaba a lingua galega no ensino, o que provocaba inmediatamente era que o alumnado, mayoritariamente, en un proceso de 2 meses, pasábase todo el ao galego. Por qué? Porque era un alumnado que ainda tiña a vinculación aos ambientes galegofalantes ou membros da familia que o falaban, co cal interiormente eles tiñan unha competencia lingüística que solamente había que esporeala. Claro, a realidade de hoxe esa non é, co cal o profesorado, para alén de que teña reducido a súa actitude combativa respecto do idioma, esa minoría, ou teña desaparecido, se atopa con unha materia humana onde a sensación de extrañamento respecto non solamente do idioma, sino tamén respecto daquela sociedade agraria, ante a cal, aínda non vivindo nela, todos nos acabábamos definindo, porque urxíate, demandaba que ti que eres deses ou destes outros, porque, claro, había un contraste tan forte entre a sociedade labrega, non solamente lingüísticamente, senón culturalmente, e mesmo na consideración e na valoración que a interrogación era clara en unha cidade como Ferrol, por exemplo, non? O problema era quen son os galegos? Realmente ese campo que todo o mundo vitupera e ten unha valoración negativa como se foran salvaxes, ou estes que aparentan ser todos moi finos, pero que en algún momento familiar foron outra cousa, porque veías a túa avoa como se cabreaba, cando se cabreaba usaba o galego. E depois a súa irmá, unha señora finísima, con unha cinta por aquí, que non falaba máis que español e que incluso era evangelista. Claro, aquelo, un rapaz tiña que preguntarse eu quen son este ou a miña avoa cando se cabrea. Eses contrastes, hoxe, están, non desapareceron, pero están incluso moitísimo máis distensionados polas apariencias e por un mundo virtual que aínda afasta moitísimo máis da realidade. E en este contexto, dos anos 70, foi onde, curiosamente, a primeira vez que aparece o idioma con aspiracións a funcións formais que non tiña, entón ven por primeira vez o agoiro da morte do galego. Curioso. E non se formula desde a dereita españolista, que era totalmente indiferente á situación. Formúlase desde a óptica da esquerda españolista. Nada menos
que se non se conseguía naquel momento histórico, 1974, ensino en galego, todo, radio televisión en galega, literatura de quiosco en galego, bueno, unha aspiración que non é que hoxe non esteña coberta, é que estamos casi nas antípodas. Entón, o galego desaparecía. E que se intentaba con isto? Pois que os que estábamos mutando a nosa posición lingüística a cara ao galego e, ademais, reafirmando que o galego tiña que ser unha lingua para todas as funcións, desanimarnos. É dicir, que non o fixéramos, que era antinatural. Se fóramos sinceros, non podíamos falar en galego, porque o español nos atrapa, nos controla, temos máis capacidade para falar en español que en galego. Isto se formulou en Galiza, e é máis que o formulou o profesor Alonso Montero, chegou a ser o presidente da Real Academia Galega. Ben, esta é a realidade do noso país, non outra. E é curioso que si é verdade que naquel momento histórico, incluso a xente, agás os ignorantes máis grandes e aos agresivos máis grandes, que estaban moitas veces agochados, pero é verdade que había aínda unha certa adhesión sentimental, aínda que fora contradictoria, ao país que levaba a que non se negasen certas verdades. Por exemplo, é verdade que cando ven a redacción das leis primixenias do marco constitucional e autonómico, pois se empregaron catalogacións ou definicións que hoxe serían prácticamente imposible formulalas e, sobre todo, facelas legais. Por exemplo, esa idea de que o galego é a lingua propia de Galiza. Isto aceptaba todo o mundo en 1976, aínda que non quixeran a normalización do galego, pero iso aceptábano. É unha realidade incuestionável. A lingua originaria, a lingua caracterizadora, a lingua diferenciadora da cualidade de galego é a lingua galega. Bueno, hoxe isto tería xa non xa problemas constitucionais, como de feito estivo, senón que ten un problema de concepción ideolóxico que non está disposta a pasar, porque quere pasar por natural o español en Galiza. É dicir, que teñamos amnesia histórica de onde vimos. E isto é gravísimo. E isto é gravísimo. E, ademais, estaban de acordo en que os nomes dos lugares, eso tiña todo o mundo claro, sufriran un proceso de deturpación, de deformación. E entón, por eso aceptaron o único artigo da Lei de Normalización Lingüística que é realmente prescritivo, que é de cumprimento obrigado, que as formas toponímicas galegas, a legal é a originaria, a non deforme. E isto é dun valor incalculável, porque iso impide que se nos oculte tamén cais son os orixes e onde vimos, e que se impida que o país empece a ser designado cos nomes do conquistador, é dicir, con as marcas que o conquistador pon ao vencido, coas deformacións. Porque o problema, xa me dide, se podemos aceptar un sistema que, por un lado, temos Ortigueira, pero por outro lado, tiñamos Vivero. Por un lado, temos Pontevedra, pero por outro lado, tiñamos Puente Arenas. E incluso, vino refletido no Boletín Oficial do Estado en 1910, puxeron Redondilla, a Redondela, O sea, que eran imposicións claras, establecidas desde un xulgado, desde a Guardia Civil, ou incluso desde o BOE de Madrid. Este é o proceso, como se fixeron o BOE, os notarios, ou os registradores anteriores. Bueno, isto foi unha restauración fundamental. Nós a veces non nos decatamos do valor que ten en un país sometido a unha deformación secular. Bueno, isto hoxe parece que é un valor admitido e, efectivamente, aquí sí que houve unha mudanza que se notou
agora na votación do topónimo da Coruña para o Club Deportivo. Isto hai 20 anos sería máis difícil. Por qué? Porque había xentes violentos e agresivos da institucionalidade, como era o alcalde da Coruña, que se permitían chulearse coa protección institucional do Estado, dos tribunais, violar leis galegas e leis españolas. Cando houve lei estatal, que non era a lei que promoveu que fora a Coruña, senón que foi unha lei que o que fixo foi adaptar o nome da provincia ao nome que xa tiña o da cidade. Pero, curiosamente, é como o bálsamo quijotesco, non? É dicir, cando é unha lei estatal, as cousas teñen máis forza. E entón hai xente que agora cree que o da Coruña, o cambio último do Deportivo, foi debido á lei estatal de 1998. Non, a lei que origina o nome da Coruña, que o señor alcalde violaba, era unha lei autonómica, a lei de normalización lingüística, que pasábana por o forro. Claro, cando é a lei estatal, que o alcalde non se atreveu a ir votar, e era diputado ao Congreso dos Diputados, pois con a lei que se aprobou ali, claro, xa o Tribunal Supremo e tal non tiñan máis remedio que actuar, era unha lei de la soberanía nacional española. Esa mesma lei, unha vez aprobada con o PP sin maioría absoluta, cando veu Aznar con maioría absoluta, estaban arrepentidos de ter o feito. E o señor Aznar se permite o luxo incluso nas rodas de prensa de dicir, me va a decir usted a mí lo que es el nacionalismo cuando me tengo que despertar todas las mañanas cuando vengo por aquí con a Coruña, a Coruña, a Coruña, porque efectivamente na saída de Madrid, na 6 biches que está todo así, ¿no? Como ten que estar, claro, xa non lles quedou máis remedio, había que poñelo, non? Ben, digo isto para que se saiba que hai conquistas que pareceron normais, porque eran normais e eran racionais, que hoxe terían xa graves problemas. O cal vos indica hasta que extremo a política lingüística no Estado español tropeza con un problema estrutural moi grave, que é a negativa radical a aceptar a igualdade de trato para todos os idiomas. Ten que haber a primacía do español e os demais idiomas sucedáneos, e onde poden, meten a fondo o acelerador. E Galiza, neste aspecto, está moi mal situada, non? En todo caso, eu quería concluir respecto desta cuestión que señamos conscientes de que temos un marco legal que é interpretável, lóxicamente, e se pode interpretar para ben ou se pode interpretar para moi mal, porque, efectivamente, hai poucas cousas prescriptivas nese marco legal. No caso da Lei de Normalización Lingüística, o único prescritivo, claro, efectivamente, é o da toponimia. Xa nos anos 70 nos mostraron, nos expresaron cal eran as vontades negativas, por exemplo, co decreto de bilingüismo, anterior á Lei de Normalización Lingüística, onde, co pretexto de que o ensino en galego tería que ser co permiso dos pais e en función do concepto de lingua materna, pois o galego vehicular que había, por exemplo, no ensino primario, foi perseguido nos anos 1981 con o decreto de bilingüismo na mano, de tal maneira que as primeiras leis democráticas foron aplicadas en contra do galego. É dicir, o que nos últimos anos do franquismo non se atreveron a facer, fixeron nos primeiros anos de democracia, e foi expedientar a profesores por dar o ensino en galego en ambientes rurais, en ambientes rurais, porque a lei, efectivamente, non toleraba que se fixese sin determinados condicionantes. Ben, hai unha diferencia moi grave hoxe, xa aludín a ela, que non se está disposto a facer unha alternativa de recuperación de usos do idioma. Eso, desde o punto de vista
do que é unha parte e moi importante do españolismo con posibilidades de gobernar no Estado español, como que goberna en Galiza, esa salida está choída. Porque teñen claro, moi claro, que o medre da conciencia lingüística conleva un medre sobre a conciencia do papel do país. Este é o problema. Sábeno perfectamente. E toda a política que fan é derivada desa concepción. E entón, claro, levamos bastantes anos onde o abandono, a falta de intervención en positivo, pois está levando a un deterioro da preparación do profesorado, cada vez temos menos profesores capaces de impartir un ensino en lingua galega, normal, nin as universidades, aquí en Galiza, nin a docencia, se establece en función de unhos parámetros que teñen isto como unha cuestión fundamental. Temos unhos contidos que teñen unha total falta de referencialidade ao país, co cal o alumnado é totalmente ignorante, tan ignorante como éramos no franquismo, sobre a realidade histórica, cultural, lingüística ou material do propio país. É de auténtica vergoña. Coller os libros de texto, cando os que se utilizan, comparalos cos de Andalucía. E bueno, porque isto é terrible. Xa non digo cos de Cataluña. Entón, claro, as linguas tenen que ir apoiadas nunha realidade que resulte o emocionalmente atraente, o racionalmente atraente, por o coñecimento. E entón ti tes unha adhesión, pero montar unha cousa sobre o vacío, sobre unha falta de adhesión a nada real e práctico, é imposible. A ver, ter unha radio ou televisión galega onde non nos podemos mirar nin escoitar os que falamos galego, pois é un problema gravísimo. Porque ese é un dos factores de dinamización e, sobre todo, de referencialidade social. Os diseños de cativas leis protectoras que poda habelas non se cumpren para nada, nin hai intención siquera por parte non dos particulares que podemos esforzarnos. Pero claro, o esforzo dos particulares ten un límite, e é o cansancio psíquico, é o que non podo estar todos os días con conflitos, con os teléfonos, con a axencia tributaria, con todo o mundo. Pois sí, temos que facelo, pero a resistencia, un conflito, pois ten os límites, non? E, en fin, creo que hai un abandono total dunha concepción que, inda que fora moderada, aspirase a ter resultados prácticos e tanxíveis. Este é un dos problemas de fondo máis graves. Entón, que temos que ternos claro respecto do futuro? Eu enumerarei 5 ou 6 cousas de unha maneira esquemática. A ver, nós estamos asistindo desde hai 50 anos e desde antes, pero vamos a referirnos aos que son os 50 anos en que empezou o proceso de normalización lingüística socialmente como un produto da vontade social, e despois o que foi tamén formalizado por vía política en un contexto que se falaba de oficialidade ou cooficialidade do galego. E o primeiro que estamos en un proceso de españolización. E chamemos as cousas polo seu nome. E claro, que aí onde temos o problema do nome do idioma. O idioma non está funcionando como castellano. É dicir, os nosos rapaces e rapazas non queren ser castellanos. O que se está imbuindo e interiorizando é a que acepten a condición de españolidade como condición única e exclusiva e, senón, preponderante. O outro ten que ser un apéndice. E, efectivamente, esa concepción mental están logrando, sin dúbida. Como todas as concepcións mentais deste tipo, están cheas de contradicións, que, afortunadamente, o que dá vida, non? Pero isto é así. No ano 70 era moito maior o número de galegos, sumando os que se sentían só galegos e máis galegos que españois, eran prácticamente
se acercaban a un 40 ou 50%. Oxe, iso non é así. Oxe, a maioría é la que soy tan español como gallego. E despois medrou moito o que son primeiro españois e despois galegos. E se estreitou totalmente a que son solamente galegos. Bueno, estou por asegurar que se fixéramos unhas enquisas nesta dirección, teríamos o resultado prácticamente exacto de cantos son os galegofalantes tendencialmente galegofalantes, é dicir, que teñen como tendencia a ser unilingües o galego. Seguro, ademais. Bueno, pero claro, estes temas son temas tabús, se manéxanse para o que convén, non se manexan para o que non convén, porque se sabe que hai que disterar a cuestión do idioma, ainda que na práctica política non se fai, desta cuestión. Ben, entón, estamos ante un proceso deste tipo que, lóxicamente, está montado en unha estrutura lingüística que é unha estrutura lingüística diglóxica, e eu creo que debíamos de acompañala da palabra colonial. Pero é curioso que non é un capricho meu. O señor Niñols, cando publica no ano 77 4 idiomas para un Estado, el si se decata, ainda que non profundiza na cuestión, de que o caso galego é un caso claro de diglosia colonial. O caso catalán é un caso claro de diglosia tamén, pero non ten a radicalidade da subordinación e do dominio efectivo social que se fai respecto do galego. E, efectivamente, isto é así. En Cataluña hai un problema grave de retroceso do catalán. Tamén, de retroceso oral, pero por qué? Porque é unha sociedade que ten unha gran masa de inmigración que, sí, mantén unha posición pasiva, non hostil, a maioría, pero a integración como lingua de uso oral por propia iniciativa é escasa tamén. Que pasa? Que ali os resortes de certos poderes intermediarios son, polo menos, non hostís ao catalán. Co cal, eso crea un colchón que, ainda así, se bichedes que é moi agredido desde fora. E esos instrumentos da concepción política españolista. Pero, claro, no caso do galego é que ven dado desde un proceso secular moi anterior, con unha burguesía que se considerou foránea, xa é a mesma, porque viña do exterior, e outra que para chegar, ou cando chegaba a ocupar algúns postos na mobilidade social, había que identificarse coa idea de España como civilización e progreso, e como idea superior. E nós fomos formados, sin embargo, no autoodio total a todo o que representara a idea de Galiza. Por certo, desapareceu a masa campesiña e bichedes que o fantasma ainda está atuante. Ainda hoxe, a idea de é un pailán. E dice, pero se un señor hoxe de unha parroquia da Estrada é tan moderno e leva os mismos aparencialmente as miñas roupas que outros e fala exactamente igual, pero, sin embargo, o fantasma sigue existindo, non? Ben, entón, eu creo que esta idea de que nós nos enfrentamos a unha estrutura de dominio lingüístico deste tipo é importante tela clara. A segunda é que estamos na fase terceira dos procesos de asimilación lingüística, tal como as formulou Calvet ou o propio Niñoles, que é unha fase que ten unha dirección totalizadora, é dicir, que hai un cambio de lingua sin cambio social. Hoxe, os máis pobres do país noso e os máis ricos falan español. Os máis pobres tamén, Entón, claro, o noso non é un problema de loita de clases, é un problema colonial de concepción global do país. E, efectivamente, está vertebrado despois pola concepción clasista en a medida
en que os poderosos e todo o poder ten unha concepción favorable ao español, pero, ollo, non é por imitación deses que a xente muda porque concibe que a civilización, o progreso, a modernidade e o que é guai é o español. O español que xa ten un problema con o inglés, pero puramente no aspecto cualitativo formal. Porque viches os agresivos co galego en nome do español, ou flácidos que son respeito do emprego do inglés. Aí, na propaganda, na forma de uso do idioma, aí son, fala de estrutura xerarquizada, de estrutura imperial, que é o que hai, o que está funcionando a nivel do mundo. Ben, pois estamos nesta fase terceira. Despois, hai outro aspecto que é o das mulleres, non? As mulleres sí que eran máis conservadoras nos anos 70 do que agora, no aspecto lingüístico. Bueno, porque nos anos 70 aínda había unha función moi clara, moito maior, de que as nais eran fundamentais na integración social dos fillos. Entón, tiña un papel máis conservador na casa. As nenas, os nenos ainda podían falar galego, non? Pero as nenas, eso renxía un pouco. Ben, eso se está máis mitigado, moitísimo máis mitigado, pero tamén porque está máis aminorado. O grupo que é favorable ao galego está composto de homes e de mulleres. As mulleres aí xa teñen unha proporción que non é tan minoritaria como era nos anos 70. Está máis equilibrado. E, por último, hai unha cuarta... Perdón, hai unha cousa moi importante da situación actual que hai quen educa aos seus fillos en galego. Isto é moi minoritario, pero é unha realidade práctica maior que a que había nos anos 70, porque máis agora hai que facelo como unha concepción de fidelidade lingüística e de identificación con unha concepción de país. E isto é verdade que vai. O sea, que os factores de resistencia están, deu os resultados respecto de parar ou de reducir un pouco a mudanza xeracional. Pero claro, en termos que se non hai un acompañamento fora, isto é inviável. Por iso os pais atopan cos seus nenos que a mellor son capaces de mantelos en galego uns anos, pero cando chega a adolescencia é imposible. É imposible no marco dunha escola como que temos, dunha sociedade que funciona como funciona, e así sucesivamente. Entón, eso de os neofalantes. A ver, neofalantes fomos todos, e son incluso os que teñen o galego como lingua originaria, porque chegaron a ser falantes enteiros por un proceso de mudanza. A ver, un rapaz da Costa da Morte que naceu desde pequeno co aprendizado cultural e integración social en galego. Pero ese rapaz, houve momentos, e para certos temas falaba español, e leía en español, e contestaba en español a alguén. Ese rapaz, si se fixo galego falante tendencialmente enteiro, foi porque tuvo un proceso de mudanza. É un neofalante tamén, en certa maneira. Para o uso culto do galego, para o uso formal do galego, é un neofalante. É dicir, que esta cousa de neofalantes non é de agora, fomos todos. Todos os que, en certa maneira, fomos reconvertidos, mudamos na posición inicial. Igual que é certo que hoxe o autoodio a nivel social tense reducido. E o tema do topónimo da Coruña é claro, eso é sintomático, porque ademais se montou con moito bombo, e con indisimulada simpatía en moitos sectores do exterior. Pero claro, o autoodio cualitativo hoxe é moi forte.
Igual que hai lealdade lingüística consciente, en fin, grande, pero posiblemente seña menos ideologizada, e menos forte políticamente da que era nos anos 70. E eu solamente quero facer unha anotación de como estamos nos fenómenos que teñen relación coa identificación emocional co país, non? Bueno, é verdade que todo isto das cantareiras ou da pandeireta, que todo isto é un factor positivo, non? Agora, ten o perigo de que o mayoritario deso é enxebrismo. É unha identificación que non conleva en si mesma o uso do idioma. Entón, aí hai unha distorsión que sempre se pode salvar se hai asentes neses medios que traballan na orientación da integración deses factores. Se non, eso acaba sendo o esquema Gadis. Os gallegos somos importantes por la familia, por la comida, e non sei por que máis, porque a veces un pouco en aspecto depresivo. E outra cuestión que xa sei que é polémica, a ver, eu non teño nada en contra de que se empregue un galego dialectalizado, pero creo, por exemplo, no cine, en todo isto, creo que debíamos de facer un uso estandarizado do idioma. Porque, queramos ou non, gústonos ou non, o galego, se ten futuro, vai ser como a lingua estándar que depois nos tenemos que encargar de facer deso unha lingua viva e con diversidade, pero natural. Pero é un fenómeno que chegará se o galego, volvo a repetir, ten un uso estándar pola maioría da poboación e é capaz de crear un corpo cohesionado e un espacio cohesionado. Entón, facer uso continuo da variedade dialectal, en particular da geada, que é un tema tremendamente discutível e que, queiramos ou non, ten unhas connotacións ou asimila a un fonema característico do español, digamos o que digamos, creo que non é a mellor vía de futuro. Non é a mellor vía de futuro, porque, ao final, vamos a ser galego falantes, volvo a repetir, dun proxecto social e non por ter, desgraciadamente, unha lingua materna, que prácticamente hoxe xa é inexistente, cuantitativamente falando. Entón, ben, sei que isto é polémico, pero creo que hai que formulalo. Claro, e sobre todo non ser osados. A ver, atreverse a poñer a Castelao falando en geada, cando sabemos que hai incluso textos, dibuxos de Castelao, onde eso se ve como unha deformación idiomática, pois, home, mire usted faga o que queira coa súa vida, pero non lle atribúa aos demais cousas que, en todo caso, non están certificadas, non están comprobadas na práctica, e o que hai de comprobación é o contrario a todo eso. Castelao tiña moi claro que tiñamos que ter unha lingua de cultura. Tiño clarísimo. Entón, usted pode facer o que queira coa súa vida, eu non se me meto, pero isto a mí me parece que é un pouquiño a concepción do galego como unha cousa, a ver, de andar por casa, non? E non creo que ese vaya a ser o futuro, pero, en fin, de todas maneiras, quero dicir, e por último, eu acabo, o bilingüismo armónico, non? Se houbera un mínimo de racionalidade, facendo a pregunta seguinte: quen manda aquí? Quen domina aquí? Non hai que ser moi listos para saber que quen manda é o español e que a dualidade valorativa sigue sendo a mesma. O español arriba e o galego abaixo. Pódese comprobar tamén que os que nos falan de bilingüismo armónico, ningún deles ten o galego como lingua de uso normal, frecuente e tendencialmente preferente. Ninguén. Os que che falan destos son señores que pretenden que a subordinación e o dominio
sobre o galego sigue existindo, e por eso falan de bilingüismo armónico. No caso da conduta lingüística e o que ten que ver cos servizos públicos, home, pois está claro que non pode romper o dominio do español se de inicio non se fala galego. Porque se ti te tens que someter ao que falen, por exemplo, un servicio público, os que veñen, e te tens que someter ao que eles fagan, xa temos garantía de que a maioría vai ser en español. Non é igual se ti usas preferentemente primeiro o galego, e entón hai xente que xa o vai facer en galego tamén, e podemos discutir en un plano de un debate dun plan lingüístico, podemos discutir se entón é un período transitorio para sempre, caso do que o interlocutor empregue o uso do funcionario galego, ele emprego español, que predomine o dereito o suposto dereito individual do usuario, en ese caso tamén. Pois iso podemos discutirlo, pero o que non podemos discutir é que para romper o dominio de inicio ten que usarse o galego. É igual que na vida práctica, particular. Eu non podo ir con o galego por Galiza, en plan, espero a ver como falan, porque xa sei que entón non vou falar nunca. Que isto é? Depois podo valorar. Eu non sou favorable a cambiar nunca, pero podo valorar se con determinados interlocutores, en determinadas circunstancias, o deba facer. Pero de inicio é que senón non hai galego para nada. Para que o galego abolle nos sitios, alguén ten que romper a conduta, a norma de conduta que considera normal e natural subordinarse que os galegos falentes nos subordinemos. Que isto, un proceso de normalización é eso, é romper un dominio e unha subordinación. Se xa non partes deste axioma, non hai posibilidade de facer ningún plan lingüístico que vaya para nada. Para nada. A ver, acabo co seguinte. Un idioma non é un problema individual. Un idioma ten que contar con un espazo coherente que soporte. E entón, ese espacio coherente que soporte pode estar interferido xa desde hai séculos por outro idioma. Por certo, idiomas que sí teñen eses espazos perfectamente definidos e consolidados. O español non vai desaparecer de Galiza, por moito que queiramos. Ese axioma tamén o debían de ter en conta os planificadores. Que hai que crearlle ao galego unha base estrutural, que quere dicir con instrumentos axentes activos que posibiliten unha vida en galego as 24 horas do día. Esta é a idea. E a partir de aquí, pois, podemos falar do que se queira, dos dereitos individuais dos españoles falantes, de todo o que faga falta, do trato con os inmigrantes, como se pode facer, como non se pode facer, algo hai que facer, eso está claro. Porque o que non pode ser lóxico é que eu poda ter problemas con o uso do galego porque está condicionado ou que teña que asinar papéis en bilingüe porque está condicionado porque os emigrantes non lo exixen. Os que veñen aquí non queren asinar o papel en galego. E entón eu teño que asinar un papel en bilingüe porque o emigrante venezolano tal non quere falar. A ver, isto haberá que discutilo, non? Pero, en todo caso, o que non se amaña é dicindo non hai problema porque son moi simpáticos. Ben, pero a integración quererá decir que serán galegos, non? Digo eu quero que se integren na condición nacional galega, pero non que señan un artefacto que se poda instrumentalizar en contra dunha lingua que xa ten tantas pulgas en riba. Digo eu, que seguiremos por aí. Pero, bueno, o importante é a outra idea. Incluso a competencia lingüística é unha competencia colectiva, que pois, exerce de maneira mellor ou peor según os individuos. Eso é certo.
Pero é un erro pensar que eu estou falando agora así como ser autosuficiente. Entón vai depender tamén o meu uso de cantos instrumentos hai que ou con respiración asistida ou simplemente con apoio están mantendo que eu poda manter esta conduta en toda parte. Esta é a cuestión. A competencia lingüística chomskiana non é un problema cerebral, ainda que para ele sexa, é biolóxico en parte, non? Pero do punto de vista da sociolingüística non, é un problema totalmente social, e sin base social non hai forma. Solamente quero vos convidar a que pensedes que esa idea de que o galego está no campo e o español na cidade está desaparecida. Entón temos unha sociedade frágil, unha sociedade diversa, unha sociedade que resiste, pero claro, esa resistencia non pode ser indefinida se non se colocan instrumentos e vías que a conduzan a unha estabilización positiva, que quere decir aquela en que esa lingua pode usarse con tranquilidade e normalidade porque a sociedade identifica coa lingua propia do país e co espazo de comunicación que non é discutível. Que non é discutível. E este é o drama no que estamos montados e tamén a positividade. Bueno, hoxe ninguén formula xa a tesis da morte do galego como se formulou nos 70 con un afán social de combate contra a restauración, inda que se formulase aparencialmente con golpes de peito de que o galego, en fin, era a lingua de parias, non? Proletaria. Pero é certo que hoxe hai algunhas conductas que dan o galego como morto, no sentido de que se parte do suposto de que o galego non ten problema, porque xa está verificado nunha lingua universal que é o portugués. E eu estou de acordo que o galego e o portugués é o mesmo, pero iso non nos libra da batalla interna de facer dese idioma o idioma usual e normal da nosa sociedade. Esta é a cuestión. E por eso, claro, non é indiferente a evolución política do país, non é indiferente. E creo que neste momento, a parte das responsabilidades que nós tenamos como sociedade, que temos, creo que hai un déficit grave nas institucións políticas que están tal como están sendo gobernadas. E creo que eso fai moito dano. Galiza hoxe no conxunto do Estado español, de verdade que a ver, cada vez a distancia pola vía dos feitos de Cataluña, sobre todo, pola vía dos feitos, e de Euskadi, respecto de nós cada vez é maior. Cada vez é maior. Incluso dentro da hostilidade que hai no Estado español contra todo, cada vez é maior. E o problema de Galiza é anulala como existente. E creo que eso notase incluso na forma que teñen de tratar a cuestión galega nos medios, incluso de titularidade pública de España, xa non vou falar no noso interno, que a mí o da televisión galega pareceme pavoroso, pero pavoroso lingüísticamente. Non digo xa a tendencia ideolóxica, que eso é de xulgado de guardia. Pero a maneira que teñen de tratarnos a nós informativamente é grave, é grave. E nós, con esa tendencia que temos a unha certa bonomía mal entendida, pois somos moi resignados, non? E culturalmente, vou repetir, ver as televisións españolas, as públicas en concreto, a exaltación cultural que teñen da cultura española como algo fetén en español, de folclóricos e folclóricas, de andaluzadas, é
sofisticadas, moito LGTB, moito tal, pero a exclusión pavorosa de todo o que ten que ver coa cultura, coas culturas que eles chaman periféricas, pero en concreto a galega, é particularmente grave, baixo o meu punto de vista, ou incluso a concepción que teñen da españolización, porque hai ese programa de la lengua española, non? Bueno, pois, un queda admirado que ali che dan unha clase de historia da literatura e resulta que o mellor poeta que hai en español é o século XIX, Bécquer. A Rosalía en español non existe. Non existe. O sea que eles teñen clara a cousa, os seus iconos, os seus tal, e claro, nós non temos nada alternativo. Incluso, claro, hasta nos veñen a homologar a Rosalía con Lorca, non? Como se Rosalía fora importante gracias a Lorca, non? Dices, bueno, a ver, eu respeto todo, pero teño claro que o valor de Rosalía é o valor por sí, e en función tamén nosa e dos demais, pero non ten por qué acompañarse con nada para prestixiala, porque, mire usted, creo que non sei quen lle dá prestigio a quen, en todo caso será un problema de coñecimento real do que vale cada cousa, pero ver como se ningunea ou como se eliminan certas cousas, incluso na concepción española, non? Pois chámame a atención poderosamente, e nós, como povo, somos en eso moi remisores, hombre, hai que... No, mire, primeiro tenemos que sentar o noso, asentalo, valoralo, para que os demais abran a boca, porque senón, esvaídos, pois non sei. A relación con Portugal igual, non? Pois é unha relación que está hoxe eivadísima, non solamente pola evolución de Portugal, senón tamén porque aquí temos unha actitude que extraña, que non sei. O resultado cal é? Pois Badajoz, Huelva, como se, cando todo o peso demográfico, o peso económico, todo está aquí, na fronteira esta. Bueno, pois esa fronteira, falta a primeira comisión hispano-portuguesa que se celebre aquí. Que curioso, Curioso. Eu, en 12 anos, non conseguín que se fora a Asamblea da República a través de a Asociación de Amizade con Portugal do Congreso dos Diputados. Iban a Irán, a China, tal, imposible. Hasta que movíme, descubrín que estaba boicoteado, que a boicoteaban, en especial quen a presidía. E entón me dixeron, hombre, no, si Cisneros quiere mucho a Portugal, va a pasar todos los veranos allí. A ver, que hai liñas políticas. Ou a promesa de Zapatero, que foi o mellor señor que pasou por ali formalmente, do punto de vista democrático, de que na reunión con Portugal se iban a tratar o tema das televisións e tal, dixo, a ver, por favor, non hai problema, tal. Volveu e escapaba, carai, cando me vía escapaba. Por que? Porque meter a pata, me meter unha cousa, e eu dixen, pero que dices? O sea, que hai unhas consignas de Estado. E claro, nós aquí, o poder político tamén se interioriza como cousas estupendas, non? É dicir que, bueno, e perdonade o rollo, pero en todo caso, hai motivos porque hai resistencia. Pero claro, o estado de resistencia non pode ser indefinido e ten que ir, sobre todo, se é indefinido, acompañado de logros, non? De logros que fagan acreditar en que as cousas son posíveis. E depois que o Estado e o carácter e a riqueza da lingua que usas, pois que seña posible, grazas tamén a vernos refletidos nos instrumentos que dan como colectivo unha base real
ao teu uso individual, non? E nada máis. Pois damosles as grazas a Francisco Rodríguez Sánchez por esta achega, por este valoración que fai sobre a situación sociolingüística do galego actual e mesmo do futuro. Tocou moitos aspectos, desde o ensino, desde o lecer, desde a administración. Entón, pois temos 4 minutos así para establecer un pequeno debate. Se alguén quere facerlle algunha pregunta ou un comentario, estar de acordo, en desacordo totalmente co que dixo, pois agora sería o momento.